Atención, xo vimos aquí máis veces, no? Hora Galega, na Coruña, hai un antigo estudo de tatuaxes que está pechado e que ali xa nos decían os veciños están fartos, aí o estades vendo en imaxe, das pelexas que se organizan constantemente no seu interior. Bueno, pois onte mesmo, varias patrullas da Policía Nacional tivo que acudir a esta rúa porque os veciños volvían a escoitar berros, estabanse pelexando outra vez, din os veciños que hai moita xente que emprega este espazo para drogarse, incluso para fumar crack. Sí, é que os veciños din que aí está tamén o verdadeiro problema, porque máis alá das liortas é que eles teñen unha sensación de inseguridade total dende que esta xente anda pola zona. Falan de trapicheos a plena luz do día, falan de roubos en comercios, falan de persoas que están, pois, tan drogadas que van como mortos vivintes e que, ademais, ata ouriñan e defecan en calquer lado que lles plaza por diante. Este é o local presuntamente ocupado, pero os veciños van máis alá, din que tamén é punto de venda de droga e o lugar onde ocorren a diario problemas e liortas, a última onte mesmo. Es que entra mucha gente de mal vivir y a nosotros nos tienen atemorizados prácticamente porque se acercan al local. A cada momento tengo que los mensajes que me envía, señora, es que ya no se siente inseguro, ya no puedo, o estoy un poquito nervioso con esto, entonces no nos deja trabajar tranquilo. Todos os días peleas, todos os días. Aquí entran, ves aí, entran a todas as horas, métense aí dentro, veñen aquí, arman peleas toda a noite na calle, digo, Luis, está aí a ambulancia, está aí todo. Son xente conflictiva, Nancy? Sí, están ahí afuera que pelean, que gritan, o están pidiendo comida, que no pasa nada una vez, 2 veces, pero es que ya constantemente no se les puede. Y lo peor es que vienen a la hora que estamos en plena venta. Y a cada momento no puede ser. En la noche es donde hay más movimiento. Piden que se les cargue el móvil, que me quieren pagar y a veces lo dicen un poco brusco. Siempre entran y salen personas con su mochila, o sea, que da a entender después de que sacan para vender o que compran aí, non sei. E sospeitades o que poden estar facendo aí dentro, Nancy? Cosas de estar drogándose, esas cosas, es por hecho. O outro día quitaron, aí atrás quitaron un morto. É o meu fillo que dixo, mamá, venderle piso e iros daqui, porque esta calle está invadida. Hai uns minutos intentamos falar con eses presuntos ocupas, non quixeron falar con nós, pero con quen si contactamos foi coa policía. Asegúrannos que no altercado de onte non houbo ningún detido, tampouco lesionados e tampouco se presentou ningunha denuncia, pero si se identificou a todos os implicados.